Dende a plataforma de vítimas do Albia 04155 volveron esta mañá á Praza do Obradoiro cando se cumpren neste 24 de xullo 2 anos do tráxico accidente que deixou 81 falecidos e máis de 140 feridos. Ao longo desta xornada denunciaron públicamente o trato humillante do PP e do PSOE que continúan negándose a día de hoxe a abrir unha comisión de investigación parlamentaria. ¿Qué temen? ¿Qué quieren ocultar? ¿Por qué no investigan? Nos engaña el Ministerio de Fomento, Renfe y Adif, que solo quieren ver al maquinista como único culpable. Habéis visto hace poco que el perito independiente César Mariñas, en su informe pericial ratificado ante el juez, dice que había incumplimiento sistemático de la normativa ferroviaria y que era un accidente previsible, con lo cual el maquinista no es el único culpable. Hay más culpables de esta tragedia evitable. Numerosos políticos quixeron esta mañá amosar o seu apoio ás vítimas deste accidente. Eu coido que hai que dicir un basta xa diante do silencio cómplice dos poderes fáticos do Estado, tanto dende o punto de vista das responsabilidades colectivas como dende a posición do Partido Popular e do Partido Socialista. Non se pode seguir agochando algo que provocou unha tragedia como a que provocou e non se pode seguir practicando pois unha posición activa nun silencio cómplice. E se poñen en evidencia cuestións que, por outra parte, siguen aplicando, como, por exemplo, a inauguración, hai moi poucas datas, do Eixo Atlántico sin RTMS e sin que haxa un horizonte temporal para que o coloquen. Co cal, isto nos leva a pensar que estamos en unhas circunstancias, se non iguais, moi parecidas ás que estábamos hai 2 anos cando se produciu o accidente de Angrois. E nós, evidentemente, imos estar sempre reclamando que eso se mellore. Dende a Alternativa Galega de Esquerda, o que queremos é que se cree a Comisión de Investigación, que, como sabedes, onte levamos a Deputación Permanente, novamente foi bloqueada pola maioría do Partido Popular. Queremos reparación, queremos xustiza e queremos, sobre todo, que esa grande estafa que nos venderon no noso país, que foi unha ave que nunca chegou a selo, se restaure e saibamos o que realmente pasou. Todo nos apoio nese sentido, coido que unha comisión de investigación é o mínimo que se pode facer e depurar responsabilidades políticas é o necesario nun caso como este, onde hai moitas familias exixindo responsabilidade e que están sufrindo permanentemente por non ter xustiza ainda a día de hoxe. Unha mañá onde puidemos escoitar moitos berros a favor da loita por conseguir a verdade do porqué do accidente desa noite do 24 de xullo. Aquí estamos gente culta, gente informada que sabemos la verdad y no nos van a callar. Tienen el poder, tienen los medios, pero no tienen el sentimiento que tenemos nosotros de injusticia. Necesitamos la verdad. Es un accidente evitable. Esto no es un accidente porque le cayó un rayo a un tren, porque hubo un incendio o porque hubo un tormentón. No, es una curva mal trazada, es unas balizas no puestas. Es un responsable que quita los frenos automáticos porque hay retrasos, por favor. O sea, ¿es que se creen que somos subnormales? No, aquí no somos subnormales. Nadie. Unha plataforma que continuará loitando por conseguir a verdade, a xustiza e a reparación.